queríamos facer unha entrevista, non? Bueno, pois eso, para empezar, gustaríanos preguntarche cales son os teus comezos na poesía e cantos poemarios tes publicados. Pois, eu empecé case non me lembro, porque, quer dicir, eu escribo poesía desde que teño uso de razón. Xa de pequeniña empecé a ler poesía, a ler, obviamente, adotados a miña idade, porque, pois, e empecé a escribir con 7 niños, entón, bueno, profundidade de campo, pois, o 2007. De prosa? Nunca, o sea, eu penso que hai que ser moi consciente das limitacións de un, non? Entonces, hai que, pois, traballar e loitar polo que un desexa, non? Polo que un, pois, aspira a ser ou tal, pois tamén traballando nas propias capacidades e nas propias virtudes que podamos ter. Pero tamén hai que ser consciente das limitacións que temos, non? E eu non me vexo nada dotada para a narrativa. Eu penso que non sirvo para contar argumentos, eu así inventar unha historia, unha trama, uns personaxes, non me vexo, non penso que non teño gracia para eso. Entón, home, por gustaríame cando sexa máis maior, pero polo de agora non me vexo preparada, entón fixen cousas, eso, fago artigos de opinión ou máis tipo ensaio ou así, pero o que é contar unha historia sin plan narrativo non me vexo preparada polo de agora, non me fixen moito. Pois tamén, que procesos segues ti para escribir? Se tes ideas preconcebidas, van xurdindo, se rectificas moito, se pides opinión previa, eso? Pois é unha pregunta moi interesante, porque efectivamente cada escritor ou cada escritora ten a súa cociña, non? Así literaria, cada un traballa unha maneira e iso. Moita xente non temos nada que ver no proceso da escrita, non? No meu caso, por exemplo, hai xente que se bota enseguida a páxina en branco e despois tacha moito e tal, non? Que é unha acción. Non é a miña. No meu caso, a idea vai aparecendo na cabeza e aí vaise traballando, vaise puindo, vou cambiando cousas, aparece unha idea, non? E sobre esa idea vou dándolle voltas, pero como se che digo que lle podo dar voltas meses e meses, non? E o mellor non me poño, non me sento a escribila hasta que non a teño máis traballada, non? Unha vez tive un poema 10 meses na cabeza porque non se me ocurría ningún final. E dicía, bueno, o poema máis ou menos o teño na cabeza, pero como non me sai ningún final, hasta que non me saia, non me poño. Hasta que por fin atopei o final e entón xa me sentei, puxo-me a escribilo e a partir de aí casi non tacho nada, casi xa non cambio nada, porque claro, leva tantas correccións na propia cabeza que as correccións son antes de sair. Pero bueno, é unha forma de traballar contra calquera. Cantos premios conseguites as túas obras? Pois ao principio, así, cando era adolescente, presentábame así a premios destes de poesía menores, o sea, a un poemiña solo, un poema de 50 versos, un poema de 100. Entón, así fun gañando bastantes premios, que era unha maneira tamén, bueno, de ir probando, a ver como che iba, vendo a ver se funcionaban os teus textos, porque, bueno, lógicamente, antes de publicar o primeiro libro, pois estás un pouco insegura e gustache contar coa garantía e co aval de algún premio, de un xurado que se diga, pois está interesante, como finalista e tal. Entón, así, pois, levei a verdade cos cantos, así, pequeniños e tal, por toda a xeografía galega e tal. E despois foi cando xa presentei unha colección inteira, que xa era un libro inteiro, e foi o premio Fermín Bouza Abrei. Despois levei o do Concello de Bueu, que chamamos Xoán Carballeira, e por ese mesmo libro deronme o premio da crítica española, que quizás foi o máis chulo de todos porque non tens que presentarte. O sea, dos libros que se publicasen o ano anterior, escollese o que consideran o millor, sin que ti interveñas, non? E ese foi, pois, a verdade que o premio así que me deu máis o impulso, o pulo, non? E tal, houve un antes e un despois, eu non teino, non? Porque casi nunca o leva xente así da idade que tiña ou daquela que era 21 anos e tal, pois foi unha cousa moi bonita. Recentemente, pois, levei o premio Espiral Maior, que é outro premio de poesía, que é dos mellor dotados da península incluso, que sacan unha tirada de 2000 exemplares, que para un libro de poesía en galego é moito, son moitos exemplares, e tamén é un premio que me deu moitas satisfaccións. Fálanos da experiencia de escribir contos para nenos, é un público difícil? Pois, sí, son contos en verso, normalmente, porque eu tiro polo verso, cando escribo para nenos, pois fago verso rimado, demais, porque aos nenos é como que lles entra moi ben, porque é como unha música. Unha das, precisamente a miña resposta tamén nese sentido vai por aí, que quizás para os nenos é bonito xogar con esa musicalidade que eles lles entra tamén, non? Porque entran moito nesa cousa dese ritmo, desas rimas, desa métrica,
desa música que lles enganche moito, utilizar repeticións. Escribindo para nenos e nenas non podes utilizar palabras complexas, obviamente, nin conceptos abstractos, nin complicados. Gusta moito iso das repeticións, das cousas que sonan ben, que son eufónicas, que son... pero tamén, ainda que pode ter tamén un tono narrativo, pode tamén contar unha historia, non? Por exemplo, non dos que escribín, pois o personaxe é un berniño punky, entón, pois ese tono así medio macarra, pois os pequeniños tamén lles entra moi ben, e, bueno, pois ríense moito e tal. Se ten un toque escatolóxico tamén lles encanta, ou seja que, bueno, é un público complexo, moi complicado, sí, moi crítico. Por suposto, non son nada diplomáticos, a eles non lles podes contar milongas de premios, non lles importan nada, nin promocións, nin nada disso. Teñen moi claro se lles gusta ou se non lles gusta un libro, non? Esos son implacables, pero son moi honestos tamén, non? Porque o teñen moi claro, xa gusta ou non lles gusta. A televisión é un medio que tan evolucionado. Que é o que che aportou esta experiencia como profesor? Moitas cousas, aprendí moito. Falas ben de que ten moita forza, non? Porque chega a moitos sitios onde outras cousas non poden chegar, claro. Alguna xente di, é máis coñecida pola tele que pola poesía. É que, obviamente, ninguén podería ser máis coñecido pola poesía que pola tele. Por exemplo, que sei, a nivel estatal, a nivel español, quen pode ser o poeta máis coñecido? Pois o mellor Luis García Montero. Se Luis García Montero, a partir de mañá, empezase a presentar un programa de televisión, sería máis coñecido por un programa de televisión que por poeta, non? Pero, bueno, se a través da pantalla alguén se engancha e ten a curiosidade de vou mirar un libro desta voz a ver de que vai. Pois non está mal, vou mirar outro libro de outro dos seus compañeros de xeración a ver por onde van os tiros da última poesía galega. Pois non está mal, vou coller outro libro. E se poden enganchar por aí, pois sería unha boa cousa. Eu, a través do programa, tamén, de vez en cando, deixo caer as miñas cousas sobre literatura, sobre poesía, facendo recomendacións e cousas así, e entón vou aí sementando, quero pensar que vou sementando así algo, ou faz o que se pode, non? Ás veces me preguntan que hai de relación entre poesía e televisión, e eu penso que o punto en común é a comunicación, precisamente. Tratas de comunicar ideas, sensacións, sentimentos e conceptos, non? Obviamente, o rexistro é diferente, nun caso é a pantalla de televisión, no outro caso é o folio blanco, non? A página do libro, pero se trata sempre de comunicar. Como descubriste a túa faceta de pintora? Bueno, esa teño un pouco esquecida. Cando era pequena, bueno, eu sempre tive así certa creatividade, non? Supoño que máis que mentalidades de ciencias e de letras, que é o que traballamos no programa, que igual tamén, penso que hai mentalidades máis científicas e mentalidades máis creativas, non? Eu de científica teño ben pouco, non me entran esas cousas das que fala o meu compañeiro, non? Respetando ao máximo. Pero, en cambio, todo o que teña que ver coa creatividade, pois creo que comunico ben con iso, ou me entra ben e podo sentilo, non? Entón, pois claro, de máis nova, tiraba por as dúas cousas, máis sempre pola poesía, pero tamén me interesaba a faceta plástica. E agora, dende puntos de vista mellor, non tanto pintar, pero sí teño certo gusto aí plástico, certa desenvolvemento así visual, e entón, fotopoemas, poesía visual e audiovisual con poesía, que son videopoemas tamén. O que faz, que é o que máis te gusta? Tele, escribir, pintar? Eu que primeiro me sinto é poeta, sempre, non? Porque tamén foi o que levo sendo desde sempre, non? Pois eu vos digo, desde hai 7 aniños, e publicando, pois levo 14 anos, non? Claro, hai xente que non me coñecía antes, porque, lógicamente, a xente non le poesía, pois, aí ahora esta escribe. Non, eu xa levaba 11 anos publicando e despois empecé co da tele, non? Entón, co da tele, pois, está moi ben, paso moi ben, aprendo moito, é moi interesante, e, bueno, e aparte, pois, iso, os temas que tratamos no programa, pois, eu teño aprendido moitas cousas, non? E tamén de lingua, porque non? Pero o que primeiro me sinto de todo sempre é poeta, e despois de aí, pois, xurden brazos, non? Como, pois, eso, facer un ciclo de recetas poéticos, dedicarme tamén á xestión cultural, tratar de contaxiar ese amor que eu teño pola poesía, ese gusto que eu teño pola poesía, contaxiar a outros, a través da televisión, a través de tal cousa, de lo que sexa, non? Pero a raíz de todo, sempre